Sexan benvidas e benvidos á quinta edición dos Premios Mulleres no Foco, promovidos pola Deputación de Pontevedra e a Asociación de Mulleres Cineastas e dos Medios Audiovisuais de CIMA. Hoxe é un día no que imos a recoñecer o valor e o traballo das mulleres que traballan polo cinema e polo audiovisual galego. Hoxe repartiránse 3 cuantiosos premios que van a recoñecer a 3 mulleres bravas que durante toda a súa trayectoria demostraron un talento innato. Pero hoxe, sexan galardoadas ou non, o que imos é a celebrar unha festa do audiovisual galego e do talento feminino. E para comezar, gustaríame aproveitar, mentras estamos aquí nesta previa, onde se van achegando todas as autoridades, nomeadas, candidatas, e vou a roubarlle un minutiño, non sei se poderías acompañarme, ela é Guadalupe Balaguer, é a presidenta precisamente de CIMA, quen mellor para comezar esta retransmisión. Non sei se che poño nun compromiso preguntándoche que é para vos que isto chegue xa a unha quinta edición. Boas noites, voy a contestar en castellano, me vais a perdonar. La verdad que sea la quinta edición pues es un orgullo, es una maravilla estar aquí, que esto ya haya cogido carrerilla, que se mantenga en el tiempo y que podamos estar aquí compartiendo todas el talento y la efervescencia del audiovisual gallego, que es una maravilla. O que está claro que estamos falando dunha quinta, pero que ten un longo futuro porque non deixan de aparecer creadoras do audiovisual aquí en Galicia. Claro que sí, es que no hace falta más que mirar la cartelera, mirar los premios, los palmareses, las nominaciones. Cada día hay más potencial en el audiovisual gallego y en las mujeres gallegas tamén. Entendo que cada vez yo poñedes máis difícil o xurado. Bueno, yo por suerte no he tenido que participar en el jurado, me alegra mucho porque eso da mucho nervio, mucho mal rato, pero bueno, estoy segura de que las mujeres que han estado en el jurado han tomado una sabia decisión y al final pues creo que lo importante es reunirse, visibilizar el audiovisual gallego, que estemos aquí todas juntas y potenciar cada día más todo el trabajo que se está haciendo aquí. Pois moitísimas grazas, Guadalupe, noraboa de verdade por toda a organización deste evento tan maravilloso que, como dicíamos, ten longa historia. Deixote entonces que goces da festa e aproveitamos e seguimos collendo a xente. Teño por aquí moi boas, Nati Juncal, vente para aquí conmigo, vamos a ver que nos dea ben a luz, os focos a nós hoxe, Día do Talento Feminino do Cinema e do Audiovisual Galego. Sí, total. Hoxe, para nós, sempre, de todos os anos, esta data é moi significativa, pero tamén moi bonita porque encontrarnos todas as unhas cas outras que pois xusto agora me decía unha compañeira, mira, aínda que só sexa por vernos as caras e contarnos en que andamos e saber as unhas das outras e podernos apoiar, darnos un abrazo e en definitiva facer comunidade, isto é unha data e unha festa xenial para nós. Estamos super orgullosas desta convocatoria. Orgullosas precisamente pois desas creadoras do audiovisual galego. Creo que tamén orgullosas porque non sei se é que o bo talento se une e se xunta, pero moitas rematades coincidindo en distintos proxectos, ou seja que ao final tendes a sorte de compartir os que agora para moitos das que van a competir hoxe polos 3 premios son, pois eso, rivais, pero compañeiras e amigas. Isto é unha cuestión de rivais nunca. Somos compañeiras e amigas e o ano pasado levamos o premio 3, o ano anterior outras 3, este ano outras 3, o ano que ven outras 3, todas acabarán pasando por aí. Entón, é unha cuestión de tempo. E efectivamente a verdade é que pois eu, por exemplo, agora mesmo estou nun proxecto con Lidia Fraga, que ganou o ano pasado o mesmo ano que eu, e é unha persoa que eu non coñecía tanto fai, digamos, 2 anos. E creo que sí que o facer comunidade tamén é facer contactos, coñecer, crear esas sinerxias. Bueno, crear esas sinerxias e hai unha cousa que se fala sempre, xente que fai de xurado dos premios Mulleres no Foco, que de repente chegan á súa mesa nomes de compañeiras nas que nunca pensaran tanta profundidade. E é moi bonito este proceso inteiro, dende as asociacións propoñer nomes que xa pasan o seu propio proceso de a quen propoñemos, tamén hai que propoñer 3 e seguramente teñen 7 a que propoñer, pero cada ano propoñen 3 e logo tamén, cando chegan ao xurado, cheganlle 17 propostas
e pensan en 17 persoas cada ano en profundidade na súa trayectoria, nos seus méritos, e eso se transmite as unhas ás outras, e de aí que logo colaboremos. É moi guai isto, a verdad. O premio final é un recoñecemento, ti leváchelo o ano pasado, non sei se terías algún consello ou algo que dicirlle ás posibles ganadoras de hoxe. Non sei se que teñan cuidado coas escaleiras o subir ou algo máis. Bueno, é moi mítica miña, porque eu non caio polas escaleiras porque teño moita sorte, pero tropezo todo o tempo, todo o tempo. E, a ver, eu que o disfruten, porque realmente é un recoñecemento por parte das compañeiras e que o tomen como iso, que é que de repente pois todo o sector se puxo a pensar en compañeiras e as elexiron a elas este ano, e iso é porque o merecen, primeiro, que ás veces nos costa moito creernos que nos merecemos as cousas, porque o merecen, e segundo, porque as aprecian. Pois, de verdade, Nati, non che quero roubar máis tempo, deixote que sigas falando cos compañeras e, como dicíamos, pois eso, é momento de encontros, é momento de gozar, e vemos, pois eso, que pouco a pouco van falando co fotocall e vanse creando, pois, eses momentos de ir falando entre unhas, entre outras, de ir, pois, poñéndonos un pouquiño o día dos proxectos cos que están pois a traballar nestes momentos. Eu vou aproveitar e a ver se me deixan roubar por aquí de feito a Mariana Carballal. Mariana Carballal, hola, perdoa que te moleste, non sei se nos poderías acompañar. Eu si acompaño, non me molestades nada. Espera, vou deixar isto aquí. Deixa os enseres, que claro, é que isto é un atraco, porque acaba de entrar pola porta e nos xa estamos liando para que fale connosco. Mariana, nun día como o doxe non había outro sitio no que estar que non fora aquí. Pois é verdade, aínda que sexa chegar correndo, apurada, facendo 1500 cousas, hai que estar. É un día moi bonito porque acompañar as compañeiras que poden ser premiadas, as nominadas, estar presente é importante para nós, para os premios e todo iso, sí. Ti, dentro de toda a túa traxectoria longa e espléndida, da que todos deberíamos aprender, destacache, eu creo que sempre por ser unha muller pois activista do traballo feminino, do talento feminino. Sí. E sigo, Hombre, eso non cambia, bueno, non? Eu son activista do talento en xeral e despois do feminino, porque sabemos que precisa máis apoio, aínda que a pesar de toda a loita e de levar anos todas as compañeiras de cima de todas as asociacións loitando pola igualdade, estamos ainda lonxe. Polo tanto, temos que seguir empurrando, non? E ademais, eu xa recibín este premio. Hai dúas edicións ou tres. O sea que, non sei se quizás lle das algún conselliño ás posibles galardoadas de hoxe. Aquí consellos poucos, o consello é unha cousa así un pouco, pero que disfruten moito, que a gocen, que é unha emoción, porque mira, os premios están todos moi ben, pero os que veñen con cartiños, esos están fantásticos. É que ao final o carto axuda sobre todo nun sector no que tivemos que demostrar moito máis que a outros. Pois sí. Bueno, e seguimos tendo prexuízos, estereotipos, é dicir, que demostrar realmente que vales leva engadidos moitos pluses que non se piden noutros oficios, eso é así. Tes toda a razón, sí señora, toda a razón. Pois moitísimas grazas, de verdade, por atendernos, goza desta noite, como falábamos. Que goce todo o mundo. Todo o mundo desta festa do audiovisual galego e do talento feminino, onde o que falamos é de nomes propios de muller que brillan como fan, pois agora mesmo neste fotocall no que está pasando todo o mundo. Eu vou a seguir aproveitando a coller pois rostros coñecidos do noso audiovisual galego, e non sei se Isabel Blanco me daría un minutiño. Isabel, vente connosco, por favor. Convidada de hoxe desta maravillosa gala, destes premios. Sí. Entendo que emocionada de ver a tanta xente boa coñecida toda reunida aquí. Pero, bueno, claro, eu estou encantada de estar hoxe aquí en Pontevedra nesta gala de Mulleres no Foco, porque aínda por riba o foco agora mesmo pono un cámara que hai moitísimos anos que non vexo, que me alegro moito de saudar. E que ao final falábamos deso, de encontros de xente que traballou e traballará xunta. Exacto, mira, isto é moi importante, o sea, é moi importante vir estes premios, é certo que me convidaron, pero costa moito como mulleres sair adiante e decir aquí estou eu. Entón, cando un xa dirixiu, xa guionizou, xa fixo as súas propias producións e sabe o que é
levantar unha empresa por si mesma, diste, agora xa quero facer pandilla, por favor, que é tan necesario facer lobby entre mulleres. É fea a palabra, pero eu creo que xuntas somos mellores. Pois é que eu creo que non se pode decir mellor, Isabel. Hai que vir a estas cousas para empoderar. É unha palabra que ao mellor non é tan bonita, pero é bonito facer visible o traballo das mulleres. É por eso estamos aquí. Estamos aquí, hoxe demostrámolo, quinta edición, ademais, entendo que lle auguras longo futuro. Sí, claro. Mira, destacarei tamén, destacarei moito o importante que é unha risa, pero ao mesmo tempo hai que tomar moi en serio os apoios, que estea a tele, grazas, que estean as institucións apoiando, que as mulleres que forman parte do xurado, tanto as que están no xurado como as que están por outros lados, tamén mirando se san xustas para poder premiar as persoas que realmente están facendo un traballo importante. Nada, que estou encantada de estar aquí. Pois moitísimas gracias, Isabel. Deixo-te entón que sigas laretando coas compañeiras. Gracias, bonita. Eu vou aproveitar e xa vou a irme achegando pois a xente que entendo que ten que ter agora bolboretas no estómago. Maica Braña, non sei se che podo roubar un segundiño. Maica, hoxe, por favor, focos a ti, nunca mellor dito, porque hoxe é un día especial. Hoxe estou a máis de tranquila. Non me diga. Porque o ano pasado, que foi un candidata tamén, sí que viña un pouquiño nerviosa pensando, bueno, terei algunha posibilidade. Ahora xa sei que é tan difícil. Hai unhas mulleres talentosas todas. Impresionantes que fan traballos excelentes. Eu estou aquí humildemente. Presento este ano unha curtametraxe que, bueno, non é fácil dirixir hoxe en día, pero, bueno, vamos pouquiño. Ademais, se non me equivoco, a maior parte do equipo feminino. Sí, non a maior, pero sí que equilibrado, 50% feminino e o 50% masculino. Eso sí que foi unha cousa que cando falei coa guionista, con Elena Gallego Abad, que é escritora, pero é o seu primeiro traballo en guión, dixenlle quero meterme nun proxecto, se vai o meu nome como directora, quero que sexa igualitario, sí. Maica, ti falabas en moitas das túas entrevistas, primeiro, na dificultade que é ser actriz ou traballar profesionalmente de actriz a partir de certa idade, e tamén do difícil da conciliación. Quizáis estes premios axudan a ver pois que as mulleres somos bravas, somos guerreiras, pero que de vez en cando unha axudiña non ven mal. Por suposto. O que creo é que unha gran acción é difícil, non todo o mundo pode non levala a cabo, pero pequenas microaccións sí que podemos facelas pouquiño a pouco todas, non? Entón sí que, bueno, a conciliación é difícil, pero se contas con axuda, pois podes elevar un pouquiño mellor, e despois desde as produtoras pois hai que loitar un pouquiño tamén por horarios, pero hai que ir, como digo, con microaccións, pouco a pouco. E podemos conseguilo. Sí. Pois, Maica, e maiores de 50, pois aí estamos, por exemplo, eu escribindo a tope proxectos para xente, como na curtametraxe Furancho tamén, que todos pasamos de 50, case todos de 50, e algúns de 60 tamén. O importante, como dicía hai pouco un profesor de teatro, sempre hai papéis para todas as idades, porque senón é o rapaciño novo, é o pai, o avó ou quen sexa. O importante é que eses papéis transmitan a través da cámara, e eso vos facedelo de maravilla. Pero que temos que contar moitísimas historias, eso está claro. O que pasa que isto xa venden da época de Hollywood, onde os produtores eran homes, entón os directores e tal. Estamos arrastrando todo eso, pero pouco a pouco, como che dicía antes, imos conseguir seguro que grandes cousas, pero vexo lento, pero hai que estar aí. Pois pequenas accións un pouquiño máis grandes, como esta quinta edición dos Premios Mulleres no Foco, ímolas ir sumando. Maica, non podo máis que desexarte moita sorte para esta noite. Moitísimas gracias. Es un amuleto ou algo? Bueno, sí. Sí. Algo leva. Sí. Veño cargadiña. Moitísima sorte para todos os que nos estean vendo a través das pantallas. Teñen que estar atentos á gala para ver se Maica é quen de levantar ese maravilloso galardón. Espero que o pasedes moi ben. Vai ser moi divertido tamén. Gracias, Maica.
Bueno, como vedes, sigue chegando a xente, siguen chegando, pois, todos os protagonistas, os compañeiros do audiovisual. Mirade, vou aproveitar e vou arrobar aquí a vexo unha das nosas caras coñecidas tamén do audiovisual galego. Moi boas, Cris Iglesias. Hola, que tal? Arrobar aquí un segundiño, Veña, que estades sí. aquí todas laretando. Vente, vente. Estamos facendo aquí a coña de que estos son mulleres no foco, entón temos que estar aquí un pouco no foco. Efectivamente, pois ben, que nos dean as luces e acompáñanos no que eu creo que xa bautizamos como a festa do audiovisual galego con nome feminino. Sí, é unha festa moi necesaria. Nos aquí varias compañeiras do audiovisual galego tamén vimos formando parte de CIMA, que é a Asociación de Mulleres do Audiovisual, e é moi necesario, importante, tamén é unha festa para nós para xuntarnos, e é unha pasada tamén pois darlle foco a esas figuras do audiovisual que non adoitan ter ese foco, guionistas, produtoras, directoras de arte, directoras de foto. Así que moi contenta de estar aquí apoiando as miñas compis, e nada, e aquí estamos a disfrutar. Claro, ao final estamos falando de que é verdade, estamos, as cifras como que están un pouquiño baixas a hora de ver, pois, o que ti decías, esas mulleres quizáis máis detrás da cámara, esas directoras de fotografía, productoras, e hoxe ímolas poñer nun pedestal ben alto. Pois sí, é moi importante ir xerando referentes para que as nenas que veñen detrás digan pois apetéceme ser dire de foto ou apetéceme ser guionista porque teñen referentes. Entón eu quero pensar que no futuro haberá máis porque terán eses referentes as que seguir. Claro, CIMA promove esta maravillosa gala, entendo que coñeces perfectamente as 17 candidatas, estades yo poñendo complicado o xurado. Sí, son moitas, e máis que debería haber, pero bueno, se non é desta vez, esperemos que os próximos anos tamén estean aí, nada, desexando disfrutar da gala tamén. Pois non te lío máis, Cris, podes seguir falando coas compañeiras, como vemos eso, sigue a xente, sigue falando. Uxía, por favor, vente comigo, claro. Veño falar con Maica, que hoxe dicíamos, rivais non, somos compañeiras, pero intentando acadar pois ese maravilloso galardón que non só é un recoñecemento ao voso meritorio labor, sino que tamén chega con cartiños. Pois sí, os cartiños sempre son benvidos. Pero bueno, sí, é verdade que hoxe é unha noite de celebración e que, bueno, xa estar aquí é un recoñecemento moi bonito e... Claro, e a che dicir, Uxía, cando a ti che dicen que és unha das 17 seleccionadas, que claro, ao final son moi pouquiñas as que chegan a esa decisión final, como se sente unha? Non sei se hai volvoretas no estómago, presión, responsabilidade. Nada, eu xa estou de segundo ano nominada, entón... Xa perdeches do primeiro? Xa perdín no primeiro, xa tamén veño a perder, así que... Non, digo que se xa perdeches os nervios, non o premio. Os nervios e o premio, todo, xa perdí. Muller, se estás é que hai posibilidades. Ben, non, é bonito sempre tes ese, bueno, pues esa ilusión, ¿no? De que te nominen e que sintan que o teu traballo pois paga a pena ser recoñecido e eso é bonito. Non sei se tes o discurso preparado, porque eu entendo que falábamos coas compañeiras que as mulleres moitas veces non se nos ve, hai menos presenza, menos visibilidade. Claro, cando temos a oportunidade de dirixir esas palabras ao gran público, tamén hai unha responsabilidade sobre o que dicir. Traes algo preparado ou o que saia do corazón? Non traio nada preparado, honestamente, así que vai ser improvisación se chega o momento, pero... penso que hoxe non é a miña noite, entón vou tranquilísima. Claro, e a che dicir, si ves nivel no resto das candidatas, pero claramente sí, porque xa non te das como gañadora. Sí, vexo moito nivel e aí, bueno, algunhas mulleres que teñen unhas largas trayectorias tamén en anos e que penso que tamén é bonito un premio deste tipo que tamén como un pouco pois un recoñecemento a unha carreira e bueno, Veis tamén o difícil do xurado é que sodes moitas mulleres de áreas moi distintas dentro do audiovisual, efectivamente, pois con proxectos diferentes, con pois sectores dentro do noso diferentes, eso é moi difícil evalualo ao final. É moi complicado, e no meu caso que me dedico á xestión, que casi un traballo máis invisible, tamén por eso pois é bonito para min, porque bueno, na miña área, digamos, na xerencia, normalmente este tipo de focos nunca están aí. Entón, bueno, esta gala é bonita que se conflúa e se produce esa converxencia de tantos perfis, así que... Hoxe, Uxía, os focos son para ti, goza desta noite e moita sorte. Bueno, pois moitas grazas. Deixete que sigas coas compañeiras e seguimos vendo pois a xente que vai aproveitando para falar entre eles, para crear, como dicíamos, esas pequenas sinerxias das que pois vamos a gozar probablemente nas nosas pantallas nun futuro. Si me permitides, vou a seguir aquí
aquí intentando atrapar algunhas das candidatas e, se non me equivoco, creo que veo por aí a Diana González. Vente para aquí. Moi boa tarde noite, Diana. Boa tarde noite, que tal? Claro, estou aquí xa pasando eu creo que arregra os nervios das candidatas de hoxe. E ti es unha. Poderías hoxe sair de aquí con ese premio a muller no foco e ademais con 5.000 euriños. Pois sí, as dúas cousas importan. Importa, bueno, estes momentos de encontro, de celebración, porque é unha maneira de arrouparnos, de chegar máis á sociedade todo o que facemos, porque chegan as historias que contamos, pero detrás das historias hai moito traballo, non? E para poder cumprir eses soños de contar esas historias, pois tamén fain falta a parte dos cartos. Así que agradécese que sexan uns premios que den pois ese arroupo, non? Que é o de recoñecer unha traxectoria e ademais dar pé pois a seguir facendo. Claro, falamos de que sodes todas mulleres moi talentosas, con carreiras ou longas ou que teñen longo recorrido de aquí en diante, porque isto non para. No teu caso, ademais, coa muller tamén sempre nun non sei se chamar de primeiro plano a hora de contar historias, esa perspectiva femenina e feminista. Digamos que naturalmente fun ao encontro, non, doutras mulleres para poder entender mellor ese lugar do que viña, para poder entender mellor quen son. Así que digamos que non foi algo propiamente pensado, non é que un día me sentase e dixese vou facer a miña carreira e os meus filmes ao redor de mulleres, pero sí que me din conta de algo, é que moitas desas historias que a min me contaban, eu que nací na fronteira máis, non? Normalmente eran contadas por homes, eles eran os protagonistas. Entón, hubo un momento no que eu dixen, pero se elas estaban aquí, elas tamén participaban, elas tamén teñen as súas historias. Así que realmente iso foi o que fixo que fose o encontro delas e que, sí, de algunha maneira, podemos dicir que todas as miñas obras, a muller, ou o encontro con outras mulleres, pois é algo que está aí, que é moi forte. Está aí, celebrámolo hoxe con ese recoñecemento que ides a levar. Todas vos levedes un novo premio, non sei se te ves con posibilidades ou xa como Uxía das por perdido este galardón, non? Haberá que tentalo, polo menos. Eu creo que é así o sinto, de verdade. O premio é seguir contando historias e, sobre todo, seguir contando historias dende a miña terra. Porque se algo creo no que somos potencia en esa creatividade que temos e que, como ti ben dis, ten un longo percorrido. Así que o premio seguirá poder seguir facendo dende Galicia. Pois non vou decir que oxalá así sea, porque estou segura de que vai a ser así, así que de verdade moitísimas grazas por atendernos hoxe, moita sorte, estaremos moi pendentes a través da pantalla de se esti a galardoada, pero o que está claro é que mereces os nosos parabéns por todo o teu traballo. Moitas grazas e sorte a todas. Deixámoste que sigas gozando e xa vedes, síguense creando pequenos corrillos, os fotógrafos tamén comezan a chegar e que os medios de comunicación de toda a cidade de toda Galicia están pendentes desta quinta edición de Mulleres no Foco. Unha quinta edición na que falábamos precisamente deso, de 17 candidatas cunha dificultade moi grande a hora de escollelas, pero con nomes ben propios. Recordamos algunhas delas. Hoxe poderían levar o premio Beatriz Lejerén, Inés Colmeiro, Irene Basantapín, Uxía Caride, coa que acabamos de falar hai un anaquiño, Andrea Vázquez, Silvia Fuentes, Mabel Rivera, Lucía Estévez,
Lucía Veiga, Diana González, a nosa última entrevistada, Alicia Francés, María Roja, Carmen Méndez, Anxos Fazáns, Ángeles Huerta, Sabela Iglesias ou Maica Braña. Todas elas, como dicíamos, mulleres das que debemos recoñecer o seu papel, ese perfil con perspectiva de xénero, esas activistas polo recoñecemento da muller no sector que impulsan o emprego feminino no audiovisual galego. Teñen talento, teñen unha longa traxectoria personal e a súa achega merece que hoxe estiveran connosco. Estou vendo en pantallas a Lucía Veiga, que hoxe ademais fai dobrete porque ela é precisamente non só unha das nominadas, senón tamén a conductora da gala, e iso ten moito mérito. Moi boa tarde noite, Lucía Veiga. Podoche roubar un minutiño? Podes, claro, sempre. Como ti, tío, podesme roubar o que queiras. Ui. As cousas que pasan cando hai moita xente que se xunta e que goza dunha noite do talento feminino. Claro, que o que temos que facer ademais é falar entre nos, compartir entre nos, saludarnos e entón, claro, andamos polo medio, que é por onde temos que estar, no medio. Somos bulebules que hoxe ademais deixamos a nosa pegada aquí e transmitimos que as mulleres si podemos estar infrarrepresentadas, pero temos moito que dicir e si nos deixan moito que facer. Vamos, estamos comenzando todavía, estamos aínda, conseguimos meter o pé e agora entre todas hai que empurrar para abrir a porta e que entre a cano libre, todo o audiovisual feminino para facer gala dese foco que brilla tanto tamén coas mulleres. Hoxe tes un dobre papel. Sí. Hoxe, claro, liaronte, ti és unha das nominadas. A mí é moi fácil liarme, eu en cada charco que hai eu métome de... Ai. Ti hoxe poderías levar este maravilloso galardón que recoñecería a túa meritoria labor, a túa traxectoria e o que queda por diante, pero non sei se serás ti quen de dicir o teu propio nome porque tamén eres a presentadora da gala. Tamén, a mí faltame que me dean unha escoba e barrer o fotocol para que estea todo o mundo. No, a ver, aquí neste caso que pensen en ti para que sexas candidata a unha cousa así, son as veces entre esas outras 16 mulleres, pois ese xa é o galardón, non? Un pouco o sentido desta gala potenciar e facer de altofalante de todo o que hai e despois pois haberá tres eu non conto porque aparte ninguén podería conta, ser moi incómodo, poderían tildar de tongo. Imaginas todo o auditorio a fundación tongo. Non creo, pero non che vou mentir, levo falado xa cunhas cantas candidatas, ningunha conta, pero tres ídelo levar. Algúnha de vos vai a ser. Isto é como o gordo do Nadal, unha maravilla, e sobre todo o premio que aparte que me pediran e con tanto cariño que presentase eu a gala. Entón removín Roma con Santiago para chegar a tempo e estar aquí hoxe. E podes nos adiantar un pouquiño do que imos a ver nuns minutiños? Pois nada ostentoso tampouco, ni nada, o que temos é un acompañamento musical extraordinario e temos un par de guiños para facer un pouco máis entretido, pero sobre todo imos reflexionar un momentiño sobre audiovisual, sobre mulleres, sobre feminismo e poñeres en valor a esas 16, comigo 17 persoas candidatas que son focos agora mesmo no audiovisual ou que así consideraron os que as puxeron aí como candidatas. Estamos falando dunha quinta edición. Despois desta virán moitas que faltan. Temos canteira para seguir xuntando 17 nominadas cada ano. Porque ademais é moi bonito cando se propoñen as candidaturas, digamos que hai como tres conceptos que son mulleres emerxentes que acaban de comenzar, mulleres con moita traxectoria as que premiarlle toda esa carreira e mulleres que, por exemplo, que no último ano conseguiran algo relevante. E entón é como abarcas un espectro tan grande de mullerazas que lle pondes difícil ao xurado, claro. Home, claro, eu non sei como farían. Menos mal que non me tocou eso, non me tocou. Por sorte. Por sorte. Pero sí, é impresionante reflexionar sobre isto. A mí me gustaría eso, que a xente nas súas casas tamén o pense, non? E que se afaga aos nomes das mulleres en mayúsculas, nos títulos, nos créditos e no audiovisual. Pois, Lucía Veiga, moitísimas grazas por atenderme. Que alegría verte! E que ao final aquí vai haber mulleres en todos os puntiños. Na previa, no propio acto. E no post. Despois comentando. Claro, comentamos porque despois. A posfesta, aí onde van a xurdir sinerxias. Home, como cando vendías leiras nos tanatorios, pois aquí
proxectos nas posfestas dos premios. De aquí o ano que ven xa che digo eu que algunha cousiña xuntas de moitas das persoas que hoxe ata aquí se acheguen vai a sair. Pois éxito seguro. Graciñas, Lucía Veiga, díxote que te prepares. E xa siguen chegando, por favor, adiante, que siguen chegando as autoridades e imos deixar que saquen esa foto, por suposto, no fotocall que está pensado precisamente, pois eso, para amosar toda a xente que no día de hoxe está apoiando o audiovisual galego. Institucións, produtoras, creadoras e, por suposto, toda a cidade de Pontevedra que se une para darlle este agarimoso recoñecemento a todas as mulleres que o fan posible. Xa falábamos de que o cinema galego, o audiovisual galego, ten nome de muller. Estamos precisamente vendo como se están a preparar e eu, se me deixan, a verdade que lles roubaría uns minutiños, pero non lles vou mentir, cando se fala de autoridades, unha é un pouquiño máis cauta. Así que vou a... están preparando a foto, non sei se quero interrumpilos. Vou aproveitar. Moi boa tarde, noite, perdoade que vos moleste, non sei se contabades, pero mira, mentre se prepara a foto eu aproveito e roubovos un minutiño. Jorge Cubela, deputado de Cultura, como non podía ser de outro xeito, as institucións apoiando un acto como este. Totalmente, ademais estamos moi orgullosos de celebralo, é dos que máis esperamos durante o exercicio, durante o ano, e polo tanto é moi importante visibilizar todo o traballo da muller no sector audiovisual que tanto estamos apoiando dende as institucións, ademais nun gran momento como que estamos a vivir. Agora mesmo pues, representa unha das industrias culturais máis potentes a nivel galego e estamos vendo que así, polo tanto, pois un orgullo, a verdade é que sintetiza o que hoxe sentimos todos, como sociedade e como país. Xa que efectivamente somos unha desas gran potencias, o cinema audiovisual galego poñen a Galicia no mapa, senón o estábamos xa, e ten nome de muller. Totalmente, vemos como as grandes artistas, todos os componentes, todo o que está alrededor do produto e do panorama leva nome de muller e, polo tanto, pois moi orgullosos. Temos expoñentes como as que están nominadas hoxe nesta gala que representan perfectamente o que queremos ser, onde temos que chegar e o que temos que conseguir todavía. Sin teitos de cristal e, polo tanto, pois rompendo calquer tipo de situación que nos faga loitar pois porque estean aí en primeiro plano, tendo o protagonismo que merecen, demostrando a calidade que temos como sector e, bueno, pues dende a Diputación, por exemplo, que é a administración e institución que lidera o acto, demostrar que as apoiamos e que queremos poñer o foco nesta gala, efectivamente. Pois poñemos o foco nas mulleres e eu deixo que poñan o foco en vos e vos saquen a foto institucional, porque claro, poñémonos aquí a Lareta, estou a interrumpir, estáme mirando o presidente da Deputación un pouquiño regulero, pero eu agardo que mo perdoen porque, como dicíamos, a verdade é que isto é unha data para recordar, para poñer palabras a esta maravillosa festa do audiovisual galego, para recoñecer o traballo destas mulleres, para cambiar as cifras de infrarrepresentación actuais da muller no sector e darlles esa maior visibilidade, esa maior presenza, sobre todo, como falábamos, nos postos quizáis que están máis detrás da cámara, na dirección, na xefatura de produción, na dirección de fotografía, de arte, na xestión cultural. Recoñecemos, pois, con estes premios o papel da muller, recompensan e visibilizan de algún xeito pois esa meritoria labor das que serán hoxe as tres galardoadas, como falábamos, sí, terá unha dotación económica de 5.000 euros, pero sobre todo o que terá será un recoñecemento. Vemos xa como as autoridades se van achegando cara ao auditorio, onde nuns minutiños comezará e terá lugar esta gala, como dicíamos, presentada por Lucía Veiga e co acompañamento musical de Guadi Galego e Margarita Mariño. Decían Guadi Galego e Margarita que a música medra cando se comparte, pois hoxe compartimos o talento feminino e este vai a medrar en gran maneira. Sexan benvidos xa oficialmente á quinta edición da Gala e dos Premios Mulleres no Foco.
Señoras e señores, benvidas á gala de entrega da quinta edición dos premios Mulleres no Foco. Con todos vostedes, Lucía Veiga. Perdón, sí, un segundo. No, espera, perdón. Xa que me presentas, di algo máis, non? Non sei, ponme en valor un pouco. A ver, está ben. Vou, Sí. Señoras e señores, con todos vostedes, a famosa actriz Lucía Veiga. Si, no, perdón, un segundo. Famosa non ten mérito, famoso calquera. A ver, famoso, non sei, di algo, non sei, que son boa no traballo, que son... Gran actriz. O que hai que aturar, Señoras e señores, con todos vostedes, a gran actriz Lucía Veiga. Sabes, perdón, sabes que pasa? Que non o vexo que fagas con ganas, non está completo isto. Ti non... A ver, organización, que entrou xa esta voz en off novata aquí? Novata? Dixeches novata? Novata? Son Maica Braña, a única, a inconfundible, a lenda do audiovisual galego. Ah, carallo, ti si que te presentas ben, venga. Pa ti sí, non? Pois, bueno, o mismo como pa min, con un pouco máis de bombo, non sabes? Actriz, comunicadora, que tamén presentei programas, di eso. E non podes sair e empezar a gala dunha vez. Mira, Maica, baixa unha, non te poñas farruca que che poño o pecho no micrófono, Pero non ves que tes a xente mirando para un escenario baleiro? Mentres discutes con everything of me. Estes premios chamanse Mulleres no Foco e agora mesmo estás na sombra, ti verás. Ai, vale, tes razón, pero preséntame como é debido, que quero que a xente aplauda ben forte para sair, que... Señoras e señores... Pois podes quitarme esta voz de pito? Ai, sí, perdón. A ver... Bueno, así, agora sí. Grazas. Con todos vostedes, a gran actriz e comunicadora, pero inda mellor persoa, Lucía Veiga. Ahora sí. E non baixedes o aplauso, por favor. Moitísimas gracias á gran actriz Maica Braña por esta pequena brincadeira para comenzar a gala. Bueno, pois, moi boas tardes a todas as que estades aquí presentes, a todas tamén as que están seguindo a retransmisión en streaming. Benvidas a esta quinta edición dos premios Mulleres no Foco. Premios, bueno, pois porque hai que poñerles un nome, hai que chamarlo de algunha maneira, porque esta noite non estamos aquí para competir. Non. Hoxe celebramos un recoñecemento que nos está axudando a crear referentes en Galicia, referentes femininos en Galicia. E temos que darlle por iso moitas gracias a CIMA e, por suposto, a Deputación de Pontevedra por apostar por un audiovisual igualitario que é o mesmiño que dicir máis xusto. Aquí tedes mulleres que paren historias, mulleres que dirixen películas, que editan planos imposibles, que crean pezas musicais doutra galaxia, ou estratosféricas, ou que transmiten emocións complexas cun simple xesto. E sabedes o que teñen todas en común, ou o que temos, o que compartimos todas? Pois que somos capaces de facer o noso traballo mentres esquivamos comentarios machistas con elegancia dun felino. Dunha felina. Vale. Pois tal como están os tempos, se o pensamos, estes premios tamén se poderían chamar mulleres que sobreviven ao audiovisual galego. E si é así, non é exageración, porque aínda hai quen pensa que o feminismo é un deporte de risco, non? Que esta gala, para eles, seguramente sexa como subir ao Everest. Para todas esas persoas, unha persa grande, un biquiño, dedicarlles todo o noso agarimo, porque, bueno, porque cada día xa hai suficiente rabia na televisión como para seguir prendendo a faísca. O mundo evoluciona máis rápido que moitas persoas e entón a todos eles queremos decirlles escoitade, reflexionade e deixade paso, non? Sí, eu penso que sí.
CIMA, a asociación, chamase CIMA, a min gusta de pensar porque queremos coroar ese cumio entre todas xuntas. O tema é que non é nada paso abrirse camiño na dura montaña do patriarcado, non? Amigos, varóns, moitos conseguistes dar o paso, vou falar tamén para o streaming, moitos conseguistes dar o paso de dicir abertamente que sodes feministas e agora só faltan os feitos. Ben, pois, hoxe celebramos nomes e historias que brillan con luz propia. Imos facelo con risas, con emoción e con forza, que é toda esa forza que precisamos para seguir loitando. E para poñer banda sonora a este manifesto temos a sorte de recibir hoxe entre nós a dúas artistas con denominación de orixe, con experiencia en forza e experiencia no foco. Elas son Guadi Galego a voz e o piano, acompañada por Margarida Mariño o chelo. Un forte aplauso. Presa dunha guerra posmoderna, confundida nunha viaxe sideral. Despois de tantos anos agachada, decidiu volvelo tentar. Pode que unha onda submarina se confunda coa turuxo ancestral, que remova a conciencia do que observa e colapse o seu modo de existir, subsistir. Seu modo de existir, coexistir, subsistir, resistir, coexistir. Son como o mar, teño principios, non teño finais. Son como o mar, teño principios, non teño finais. Historias que nunca teñen nome, versos que non se escribirán, cancións que non serán cantadas, todas flúen no instante de amar. Cada impoñente artificio confirma que non quero sucumbir, que quedo coa beleza dun paxaro e do bo que o fixo. Resistir, subsistir, resistir. Son como o mar, teño principios, non teño finais. Son como o mar, teño principios, non teño finais. Son como o mar, teño principios, non teño finais. Son como o mar, teño principios, non teño finais. Son como o mar, teño principios,
amigas, ilustrísimas amigas, que están moi de moda facelo así, se estes premios existen é grazas ao apoio de institucións como a Deputación de Pontevedra, que aposta por un grupo de mulleres que non se quedaron na butaca ou no sofá mirando a pantalla, senón que decidiron coller a cámara, coller o micro ou mesmo o megáfono. Elas son as que conseguiron que o feminismo no audiovisual non sexa só unha palabra bonita, senón unha acción constante e duradeira. Recibamos coa forza que merece a unha delas, a presidenta da Asociación de Mulleres Cineastas e de Medios Audiovisuais, CIMA, Guadalupe Balaguer Trelles. Gracias, Lucía. Boas noites. Me vais a perdonar que hable en castellano. Querido Luis, presidente de la Diputación de Pontevedra, querido José, consellero de Cultura, Lingua y Xuventude, queridas y queridos asistentes a esta gala. Estoy muy feliz de estar aquí. Es un privilegio enorme estar rodeada de mujeres tan talentosas. Soy Guadalupe Balaguer Trelles, vengo en representación de las 1.400 socias que formamos CIMA, la Asociación de Mujeres Cineastas. Soy la presidenta y quiero que sepáis que para mí es un gran orgullo poder acompañar la delegación de CIMA de Galicia, porque esta delegación tiene ya más de 70 socias. Creemos que es muy importante el rol que desempeñan todas las delegaciones, que acompañan todas las necesidades de las socias en cada comunidad autónoma. Como sabéis, desde la asociación hemos logrado que el sector sea más igualitario. Durante más de 20 años llevamos trabajando para visibilizar el trabajo de tantas mujeres. Hemos afianzado las cuotas en la industria, dando lugar a que muchas mujeres puedan desarrollar su vocación y su profesión. Trabajamos por la igualdad, por la inclusión, por la diversidad, la visibilización de la mujer en el sector audiovisual, dando especial importancia a la erradicación de la violencia y fomentando lugares de trabajo seguros, así como también haciendo hincapié en la conciliación y la educación. Días atrás presentamos el 10º informe. Os invito a que os metáis en la página web de CIMA y lo veáis, porque realmente es muy interesante. Desde CIMA apostamos por la investigación y por el análisis de la desigualdad de género en el sector audiovisual y cinematográfico. Hemos conseguido que muchos cargos que tradicionalmente estaban masculinizados estén ahora ocupados también por mujeres, como es el caso de composición musical, de guión, de efectos especiales y de sonido, entre varios otros. La tasa de crecimiento anual ha sido superior en algunos casos al 10%, y esto sugiere que, si la tendencia se mantiene, se podrían alcanzar niveles equitativos en menos de una década. Con el apoyo y la colaboración de todas y de todos, creemos que podemos hacer una industria mejor, donde cada una y cada uno tenga una voz y tenga un espacio. 50-50 es el objetivo que tiene CIMA, y para ello trabajamos, por suerte y agradecidas, de la mano del Ministerio de Cultura, de la Diputación de Pontevedra, de la Consellería y de tantas otras instituciones a lo largo y a lo ancho de toda España. Espero que disfrutéis mucho de la gala. Moitas grazas y bienvenidos. Pois chegamos a un dos grandes momentos desta noite, que é a mención de finalistas. Todas coñecemos as candidatas desta quinta edición dos Premios Mulleres no Foco. Son consciente do que estaredes pensando algunhas de vos. Lucía Veiga está presentando a gala e tamén é finalista. Enchufe! No, nada de enchufes, eu son actriz inalámbrica. E agora, en serio, jaja, non era tan bo, pero gracias por rir o chiste. Pero agora, en serio, non sabedes a ilusión que me fai estar aquí entre todas estas mulleres talentosísimas, incribles. Das moitas cousas que pensei para falar hoxe, pois decidín demostrar o meu amor pola profesión expoñéndome un pouquiño ante vos, e teño unha pequena, nunca mellor dito, sorpresa que creo que poderemos ver agora na pantalla. Mira pai, mira pai. Mira que cara.
Que mal fixeron os 80, Dios mío, querido. Bueno, si esta nena soubera a que se lle viña en riba, bueno, quedaría con esa cara, efectivamente, sí. Sí. Me gustaría decir que era cara de ilusión, pero se cadra era cara de descreimento, non? De non saber moi ben. Non sabía o que supoñía o mellor facer un casting para un paté ou un foie, neno, como decimos na Coruña, e quedar suplente de suplente. É moi gracioso ver as fotos de nenos, verdad? Esta cousa que vos presentei, pois non vos preocupedes porque teño fotos de moitas vosas. Mira pa aí! Que cousa bonitiña, Mira que caras, algunhas máis de ilusión, outras xa vendo a que se lles viña en riba, dificultades, pero proxectos, pero, non sei, traballo, non sei. Somos unha xeración moi bonita, non? Temos estas fotos marcadiñas dos 70 e dos 80 que, bueno, que nos traen lembranzas e que nos dan moita ilusión. Quero pedirvos un segundo, por favor, que me poñades a foto da Lucía cativa. Aí está. Porque lle quero mandar unha mensaxe, unha cousa que moitas veces non temos oportunidade de facer, e eu lle diría a esta nena, pois non sei, se lle tuvera que dar un consello, lle diría que non tivera medo. Non teñas medo, muller. Dille que non a ese traballo de merda que vas pasar moitos anos afundida nun pozo e, sobre todo, loita. Loita polos teus soños, incluso polos que non sabes que tes, por exemplo, de ser actriz, e loita con moitas ganas, porque o medo é o que paraliza a moitas nenas como a ti. Sí. Nenas, cada unha cos seus talentos, pero sen espellos onde identificarse. Na Galicia, desta Lucía cativa, as mulleres do audiovisual cabían nun fotograma. Medramos obrigadas a crear tirando pois de intuición, sen referentes que nos dixeran mira, ti tamén podes, eu fíxeno así. Pois non había. Na miña infancia as actrices parecían vir doutros mundos e as directoras eran como os unicornios. Todo o mundo falaba delas, pero ninguén as vira nunca. E por iso existen estes premios, para que cada unha das mulleres que hoxe son finalistas, e as de outras edicións pasadas e as de todas as que virán, sexan unha imaxe do que é posible, da luz que guía todas estas rapazas do presente que agora mesmo xa están empezando a gravar historias cos seus móviles, creando historias e soñando con guións ou simplemente buscando o seu lugar no mundo, sexa cal sexa. Grazas de corazón a todas as que estades hoxe nese foco por representar a loita polo noso presente e polo noso futuro. As 17 mulleres finalistas de hoxe falan por si mesmas e esta é a súa voz. Ola, son Asos Fazán, son directora e guionista e tamén produtora en SETI. Ola, queridas compañeiras do audiovisual galego. Ola, eu son Irene. Ola. Ola, son Maica Braña. Ola, son Alicia Francés, directora de fotografía. Son Lucía Veiga, son actriz. Ola, son Silvia Fuentes. Soy Beatriz Lejerey. Eu son Lucía Estevez, son directora de ficción. Son Sabela Iglesias, son guionista, productora e directora dende 2012. Son María Rojas, actriz e artista visual. Hola, son Inés Colmeiro, son guionista de televisión, directora. Son Andrea Vázquez, productora de Mírame Mira e tamén de Amor Hambre. Son Mabel Rivera. Hola a todas, eu son Carmen Méndez, actriz e directora. Fui pionera en el sector TIC gallego al crear la primera agencia de diseño y desarrollo de productos interactivos. Este ano estou bastante contenta porque veño de dirixir a miña ópera prima. Trátase dunha curtametraxe que se titula Furancho e que nace coa esperanza de converterse nunha serie de televisión. O certo é que a miña carreira non se pode desligar da produtora Illa Bufarda, un proxecto que botamos a andar, Adriana Pérez Villanueva máis eu hai 13 anos. Agora estamos facendo San Simón,
e Strain Río, que tamén pois abriu, non, outras posibilidades de coproduccións con outros sitios e San Simón, non, que está tan anclado a nosa historia de Vigo, da provincia de Pontevedra. Eu este ano estou moi feliz porque compartín Pura, a miña primeira curta como directora, e foi tan bonito todo o que escoitei das miñas compañeiras e das persoas que a viron que me animaron a seguir creando. Tanto como xefa de producción e directora de producción, como agora como produtora executiva na nosa propia empresa, de alguma maneira todos os traballos destacaron por o equipo de referentes e de mulleres compañeiras coas que puiden traballar. Levo 3 ou 4 anos adicándome exclusivamente á dirección de fotografía e estou rodando a miña primeira película de ficción actualmente. Para min é super importante contar o orgullo máximo que neste momento resulta para min que un programa que meu, un formato que meu, sexa líder en moitos casos de audiencia todas as tardes na nosa tele. Os meus traballos normalmente xiran alrededor do corpo. Isto ao principio surdiu de forma natural, xa que era o único material gratuito do que podía dispoñer, e pouco a pouco foise afianzando case como unha responsabilidade a nivel social, en político, e como unha especie de reivindicación do noso propio estar no mundo. Eu cada vez teño máis claro que o traballo máis interesante, máis importante, é o que aínda está por facer. Soños teño moitísimos xa cumpridos, Rapa, Soy Nevenca, Celeste, Animal, Clanes, na Gloria, Mariachis, Malo Será, Malicia Noticias, Luar. Pero se hai un soño que me apetecería moito cumplir é presentar unha gala Mulleres no Foco. O meu soño é unha cousa moi sinxela, pero que a día de hoxe aínda non é posible, e é que as mulleres poidamos contar as nosas historias desde todas as nosas voces en igualdade de condicións que os homes. Cando rematamos unha obra audiovisual nunca temos a seguridade de que vai haber unha próxima, e cantos máis anos cumprimos, refírome, sobre todo, ás mulleres, actrices, esa seguridade cada vez se vai reducindo máis. As directoras de fotografía seguimos sendo o departamento con menor representación femenina, con un 21%, e ademais con un crecimento anual moi baixo de un 1,3%, que significaría que necesitamos máis de 14 anos para entrar en termos de igualdade. Dentro do meu traballo en Agapi seguirei visibilizando as mulleres porque penso que aínda nos queda moito por andar, aínda que estamos no camiño correcto. Van cambiando pouco a pouco as cousas e cada vez somos máis as que podemos adicarnos a traballar nesta industria, pero é necesario seguir loitando para que isto se normalice e para que a igualdade de oportunidades e a igualdade laboral, salarial, sexa unha realidade. Entre todas podemos ser unha voz que tamén conta cousas, que tamén narra a realidade con perspectiva tamén de xénero. Concretamente no meu caso estou moi interesada en representar as realidades das persoas queer, as persoas con discapacidade, personaxes como VIH, personaxes que non existen agora mesmo nas ficcións galegas e que desexo e que traballarei en que iso cambie. Creo que é moi necesario, moi pertinente poñer efectivamente a cámara, apuntar cara este traballo formidable que están facendo moitas, que moitas fixeron antes que nós, non podemos esquecer e que nós temos que loitar por seguir dándolle visibilidade. Porque las historias son lo que nos une, lo que nos ayuda a entender, a imaginar y sobre todo a comunicarnos desde lo más humano. Ellas me abrieron el paso y sigo cruzando puentes para juntar lados y contar historias. Continúo soñando otras vidas y que el cine se puede salir de la pantalla. Después de varias películas, vuelvo al punto de partida para soltar las historias en un museo. Transfronteriza es mi próxima parada. Sueño que juego con ellas y que a otras les será más fácil.
o meu desexo para este 2026 é que desfrutedes de moito cine feminista. Compañeiras, adiante e a seguir ca loita. Cada paso foi importante para chegar aquí. E que se nos recoñeza e que de repente pois pasen cousas como que esteamos no foco, resulta de verdade moi gratificante, pero que ademais é moi importante. Gracias por esta nominación y por permitirme formar parte de algo tan inspirador. Moito traballo para todas, moita sorte e un saúdo. Vémonos na próxima e vemos nos cines. Estou moi orgullosa de vos, do vosso traballo, de que sigamos xuntándonos para celebrar. Bicos enormes a todas. No. Chegou o momento de entregar os premios. Nada de nervios, supoño que ningunha. Xa dixemos antes que non é competición, non se trata de gañar ou perder hoxe, simplemente recoñecemos o traballo de todas e a parte de todas xuntas. Hoxe celebramos o talento e o esforzo das mulleres que fan posible, de parte das mulleres que fan posible o audiovisual galego. Falando de premios, se me permitides un segundo, do premio físico, hai cada un que cuidado, se nos poñemos a comparar, o noso de hoxe, de Mulleres no Foco, gaña, pero por goleada, porque pequenas píldoras. Os Óscar, unha figurita dos Óscar, un tipo calvo, espido, tapando cunha espada a súa propia espada. Guai. O Goya, ese tremendo cabezón, que todo o mundo quere, pero que despois non hai estante que aguante, verdad? O Mestre Mateo, que está mal escalado, non? Ese tremendo cabezón, con dúas mans pequeniñas, tamaño dinosaurio, como o tiranosaurio rex das figuras de premios, que está pedindo perdón ao resto por existir, perdón, estou mal escalado. Bueno, non pasa nada, ten que haber de todo neste mundo. O premio de hoxe, o noso, en cambio, é outra cousa. Esta peza que imos ver, temos aí os tres gardadiños, en un segundo verede xa, é unha obra de arte creada pola artista Pilar Alonso e non é unha figura calquera. É unha peza que fala de nós, da nosa mirada e da luz que nos fai visibles a todas. Está inspirada nese círculo do cine que recorda os focos e tamén nos títulos de crédito. Ese lugar, os títulos de crédito, no que por fin aparecen os nomes de todas as profesionais que fixeron e fan e farán posible o noso cine. Tamén é un ollo de muller, un símbolo da mirada feminina que observa, que crea e que ilumina, porque, amigas, no cine e na vida o que non se ilumina non se ve. E hoxe entregamos 3 premios, pero celebramos 17 finalistas, e cada unha delas é unha historia que nos inspira. Os 3 galardóns están dotados con 5.000 euros porque tamén se premia o talento con feitos, con money e non só con palabras. E para comenzar a repartir estes premios, temos que entregar o primeiro e teño o prazer de convidar de novo ao escenario a Guadalupe Balaguer Trelles, representando a Asociación de Mulleres Cineastas e de Medios Audiovisuais. Abro el sobre. Bueno, quiero
quiero invitar a Beatriz Legren a subir, por favor, al escenario. Beatriz. Cousa bonita, aproveito este aplauso tamén para Pilar Alonso que está con nos. Mirade que maravilla de peza. Hoy traje algo que querría leeros. Lo preparé esta mañana y lo primero y le he titulado La historia que nos une. Lo primero es gracias. Gracias a la Diputación de Pontevedra por impulsar este galardón que reconoce la mirada y el talento de las mujeres en el audiovisual. Gracias a AGAC y a CIMA por creer en mí, por acompañarme y por seguir tejiendo redes que hacen posible que nuestras historias se escuchen, se vean y se vivan. Recibir este reconocimiento me llena de orgullo y gratitud, porque detrás de cada proyecto, cada idea, siempre ha habido una historia que me empujaba a seguir creando. Comencé contando cuentos, convencida de que las historias eran la mejor manera de entender el mundo. Y con el tiempo descubrí que también podían habitarlo, transformarse en experiencias que se sienten, que se recorren y que se viven. Fui pionera en el sector TIC gallego al fundar la primera agencia de diseño y desarrollo de productos interactivos, cuando la palabra interactividad era todavía una promesa del futuro. Y ese futuro, que hoy ya es presente, sigo explorando cómo el relato, el juego y la tecnología pueden tocar el alma. Porque las historias no son solo entretenimiento, son el hilo invisible que nos hace humanos. A través de ellas aprendemos, compartimos tradiciones, transmitimos cultura y nos reconocemos los unos en los otros. Contar es un acto de conexión. Narrar es tender puentes entre generaciones, entre disciplinas, entre lo real y lo imaginario. Hoy, más que nunca, creo que la narrativa es un puente entre lo analógico y lo digital, entre la emoción y la innovación, entre lo que fuimos y lo que todavía está por llegar. Muchísimas gracias por este galardón, por creer en el poder de las historias y por permitirme seguir diseñando mundos donde la emoción es y siempre será la tecnología más humana que existe. Gracias. Moitísimas grazas ás dúas. Continuamos. Estamos agora moi orgullosas tamén de recibir neste escenario as institucións que queren abanderarse, pero da unión, da igualdade e da loita feminista. Por iso, para entregar o segundo premio, teño o prazer de convidar ao escenario o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos.
Bueno, moi boa tarde, xa casi noite a todos e a todas. A verdade é que para min é un imenso placer e unha honra estar hoxe aquí por varios motivos. O primeiro é porque temos a gran sorte de que a Diputación de Pontevedra puxo en marcha fai uns anos un recoñecemento que eu creo que era máis que necesario. Un recoñecemento que poñía no foco, nunca mellor dito, a labor de tantas e tantas mulleres que fixeron do audiovisual o que hoxe somos. E despois me referirei ao momento no que estamos vivindo no sector audiovisual galego. Por eso quero agradecer en primeiro lugar ao presidente Luís, querido Luís, gracias porque creo que máis que nunca é importante que sigamos recoñecendo, que sigamos poñendo en valor o grandísimo traballo que se leva facendo en Galicia no sector audiovisual, moitas veces esquecido, moitas veces olvidado, moitas veces seguramente escondido, o traballo das mulleres que hoxe construíron o noso sector audiovisual. Gracias tamén a presidenta de CIMA, Guadalupe, gracias por estar hoxe aquí, gracias pola tua atención, gracias polo teu esforzo de saudar en galego. A verdade é que se agradece moito, de verdade, que veñades a unha terra amable, na que estamos encantados de recibirvos e que nos gusta tamén que nos teñades en consideración e que saibades que temos unha fermosa lingua, que foi unha parte importante tamén da promoción, da creación do noso sector audiovisual, do ADN, da xenética propia que ten o sector audiovisual galego. Gracias a todos os que están aquí, aos deputados e deputadas, as 17 nominadas, que seguramente este ano son as caras visibles de centenares ou milleiros de mulleres que eu coñezo e que recoñezo no meu traballo diario, que podo compartir con elas as experiencias dos seus proxectos vitais. E aí quero poñer o foco nunha persoa que creo que representa todo ese traballo, todo ese esforzo que a nosa extraordinaria presentadora de hoxe, ademais, creo que non fai falta decilo, pero sabedes que, ademais de ser unha magnífica actriz e unha maravillosa presentadora, tamén a nosa flamante presidenta da Academia Galega de Audiovisual. Un tema nada menor. Temos unha presidenta na Academia, e, como sabedes, a Academia Galega de Audiovisual é a entidade que aglutina todo o sector audiovisual galego e que está, desde logo, facendo un traballo maravilloso, maravilloso de verdade, dende Galicia. Agradecer e facer unha mirada cara atrás. Se falou aquí da invisibilidade da muller durante moitísimos anos no sector audiovisual, pero tamén, eu creo que desas mulleres esquecidas hai que recordar e hai que acordarse para saber por que chegamos ata aquí. E foron elas as que moitas veces de maneira incomprendida e a veces, moitísimas veces, dende logo dunha maneira inxusta, foron tratadas por o sector, un sector evidentemente masculino, que non foi quen de entender que o gran talento e a gran creatividade viña da man delas, da man das directoras, das produtoras, do persoal, de todas as persoas, de todas as mulleres que fixeron medrar o cine en galego. E por eso creo que daquelas mulleres, daquelas valentes, hoxe recibimos toda esa herdanza. E hoxe podemos decir que o sector audiovisual de Galicia pensa en femenino, actúa en femenino e ten os seus éxitos en femenino. Hoxe, todos os proxectos audiovisuais que temos en Galicia, que non son poucos, os que están acadando os maiores éxitos e os que están tamén en todo o circuito de cinema ou en todo o circuito tamén do sector audiovisual ou das propias curtametraxes, está escrito maioritariamente en femenino. E iso é porque temos un grandísimo talento, temos un sector no que tamén, en certa medida, dende a Consellería de Cultura e dende a Xunta de Galicia estamos intentando acompañar. Podelles decir que non é nada sinxelo, non é fácil seguir o ritmo de creación, de produción, o ritmo e a capacidade que ten este sector que está acadando seguramente os maiores recoñecementos a nivel non só galego, non só nacional, sino tamén a nivel internacional. E gracias a todas vós, fomos quen e somos quen de estar construindo un sector, unha industria. Hoxe en día o sector audiovisual en Galicia xa é unha industria que tira de forma moi clara e moi contundente do emprego, da riqueza, e que pouco a pouco vai posicionando e vai situando a muller no papel que lle corresponde. Por eso, para min é unha enorme satisfacción estar hoxe aquí. De verdade que é unha honra poder participar en esta gala de Mulleres no Foco. É unha honra, entenderán vostedes por qué dentro dun momento tamén, decir que a segunda muller recoñecida nesta gala é
unha persoa, unha muller, nacida na Estrada, e que se chama Silvia Fuentes. Moitísimas gracias. Bueno, perdón, veño por aquí xa porque a min esta cousa dos aplausos me dá un pouco de apuro, desculpar. Bueno, a ver, por onde empezo? Antes de nada, quería agradecer a CIMA e a Deputación e ao xurado que de alguma maneira veu algo en min que recoñecer e pareceme moi bonito e me parece unha responsabilidade e bueno, dende aí partimos. Tamén quería aproveitar este momento, xa que estou aquí, para facer un pequeno repaso das miñas mulleres no foco, que son as que fixeron que eu este aquí. E algunhas están aí e digo, bueno, xa de paso, pois tamén as nombro. Unha delas é Anxos Fazáns, que agora mesmo está poñendo a man na cara, tapándose, pero vou dicir o teu nombre, muchacha, non pasa nada. Ela é a miña socia, en Sétima, temos unha empresa xuntas, e bueno, picamos pedras xuntas día a día e parte deste premio é seu. Tamén están por aí as miñas amigas da Estrada, de feito, amigas que forman parte da miña vida dende que para min o mundo é mundo e que de alguna maneira bueno, camiñamos xuntas día a día. Tamén está por aí Alicia, amiga e compañeira co que compartimos vida e casa, porque o presente é precario, isto tamén por deixalo aí, non? E tamén está por aí a miña compañeira Nati e amiga, que por non deixar, porque tamén quería mencionar a referentes cos que traballamos cerca, e Nati é unha delas. Nati foi directora de produción, coa que eu traballei nas primeiras películas como xefa de produción, e agora traballamos xuntas sempre que podemos, aínda que ela ten unha empresa e eu teño outra, e sentila cerca, de alguna maneira, me fai creer no audiovisual. Nati, estás chorando, non chores, xuntas sempre, gracias por todo, eres unha referente e eres unha das miñas mulleres no foco, sen duda. E non quero, bueno, e tamén me quero acordar de miña avoa Maruja. Miña avoa Maruja foi unha inmigrante, emigrou a Alemania nos anos 60, emigrou e volveu. Ela ensinoume a forza e o valor e a dignidade do traballo das fillas, como a nós, das fillas da clase obreira, e dende aí, e mirando tamén ese traballo dende un lugar, dende a alegría e dende a paixón polo traballo que facemos. E todo isto ensinoumo dende unha aldea da Estrada, como efectivamente comentou o conselleiro, e dela me acordo todos os días. Ela non está comigo en persoa, pero sí que me acompaña nesta ensinanza, non? E para terminar, tamén penso en que antes vendo as fotos das nenas, non? Das nenas que estaban aí, penso moito en que esas nenas estarían moi orgullosas de todas as mulleres que estamos aquí sentadas, e tamén penso que como mulleres hoxe en día, como as que somos agora, temos unha responsabilidade de seguir picando pedra para que o mundo que lle deixamos ás rapazas, e o mundo e a industria que lle deixamos ás rapazas que agora, que as nenas de agora e as nenas do futuro tamén. Moitas gracias. Queda un
queda un recoñecemento desta edición, o terceiro e último premio desta tarde-noite. E para entregalo teño o prazer de convidar ao escenario a don Luís López Diéguez, presidente da Deputación de Pontevedra. O premio desta quinta gala de Mulleres no Foco é para, que lonxe te vexo, Lucía Veiga. No. Porque, claro, eu preparei un guión para presentar, pero non preparei un discurso. Non contaba, ai, Dios mío. Facendo gala da miña capacidade de improvisar discursos, sin alongarme moitísimo, pois moitas gracias, Luís, gracias á Diputación, gracias á CIMA, gracias ao xurado. Estar aquí hoxe, non sabedes a xincana que foi. Levanteime ás 7 da mañá en Tenerife e conseguín chegar a tempo, e para min o importante era chegar e estar neste evento, nesta celebración conxunta, compartir esta nominación, esta xuntanza de finalistas que para min son referentes tamén, moitas máis novas que a min, pero das que teño tantísimo que aprender, como, por exemplo, a preparar un discurso ou a gravar un vídeo de presentación. Estar no foco, para min, que non levo tanto tempo, moitas veces é complicado e todavía estou aprendendo a xestionalo, pero si hai algo que me dá forzas e que me sinto no meu sitio, que non teño vergonza de recoñecelo, que me gustaría que as que veñen detrás poidan ter algún referente máis e crer en que a calquera idade e en calquera contexto poden conseguir o que queiran. E non sei, e xa perdín o fío. En fin, moitísimas gracias, non sabedes o raro que é presentar unha gala na que te dan un premio a ti mesma. Gracias. Agárdame aquí un segundo. Gracias. Claro, vale. Noraboa as tres premiadas e a... Buena desastre. Noraboa a todas premiadas e todas as finalistas. Todas sodes, somos relevantes. Todas estamos abrindo camiño e facendo historia con noso talento. Sabedes que o foco non se acende só dende un lado. Todas necesitamos institucións que crean na luz e que a sosteñan. E por iso, agora queremos escoitar o discurso do presidente da Deputación de Pontevedra, don Luís López Diéguez. Querido amigo conselleiro, presidenta de CIMA, vicepresidente da Diputación, compañeiros deputados, deputadas, recén estreada na súa delegación deputada de Igualdad, Paula Bouzós, directora xeral de Igualdade da Xunta de Galicia, concelleiros, concelleiras, traballadores da Diputación, especial ao Servicio de Igualdade, amigas, amigos, moi boa tarde a todos e a todas. Eu, sin ánimo de correxir a Lucía, non é a miña intención, non teño a intención nin dar luz, nin de poñer o foco.
senón o que quero, pois agradezco as súas palabras, e hoxe aquí só hai un protagonismo que é o das mulleres no cinema, un só foco, o voso, e, por suposto, unha sola causa, o da visibilidade femenina na pantalla. Os demais, puro atrezo, se me permitides utilizar pois algo do voso argot, e como moito espectadores afortunados dos vosos logros e de todas e cada unha das conquistas que vades acadando. Celebramos a quinta gala, e de entrada, pois, ao mellor non estaría de máis preguntarse: hai máis mulleres no foco que antes? Eu coido que coincidiredes comigo que sí. E iso é grazas a iniciativas como esta, que realizamos na Diputación en colaboración con CIMA. Así que, oye, celebrémolo, porque non é para menos. Logo, xa entran os matices, que eu vou estar de acordo neles. É un sí, pois, frágil, é un sí insuficiente, é un sí que nace do esforzo e de sacrificios das que viñeron detrás, e é un sí que ningún actor ten que celebrar porque naceu con el. Insisto, estou de acordo. E se ten a verdadeira intención, é doado chegar a esta conclusión, e non fai falta seguir ningún gran cinéfilo, non? Basta con realizar unha procura en internet, nun portal popular, e facer a seguinte búsqueda: mellor película da historia entre os usuarios. Ni unha sola muller é a protagonista principal. Eu non quero corrixir a historia, non a vou a corrixir baixo nin reescribila, non vou a tratar de que Marlon Brando deixe de ser o padriño ou de Henry Fonda pois deixe de persuadir a 12 hombres sin piedad, 12 homes, case nada, pero si vou a tratar de dar unha afirmación que aquí se trata de entender que as mulleres estiveron fora do foco e que pasaron a ser e correxir esa invisibilidade, pasar das musas ao teatro, se me permitides de novo recorrer a un refrán do voso sector. E todo é efectivamente cuestión dun foco. E a día de hoxe compre seguir abrindo o foco para que no plano entren todas esas historias en feminino que se quedaron nas marxes ou que nin tan sequera formaron parte dun guión. E compre que o foco se pouse sobre as mulleres actrices, que no primeiro plano se sitúe o seu talento e que emborralle os estereotipos que dun tempo para esta parte nos veñen lastrando. En definitiva, compre que o cristal da cámara non sexa nunca un teito, senón que sexa unha fiestra a través da cal ver a realidade do cinema feminino en feminino. Historias reais ou ficticias, boas ou menos boas, non sempre compre estar na máxima excelencia, e historias que pasaron demasiado tempo sen ser contadas, sen ser producidas e sen ser protagonizadas, e que agora pois temos a fortuna de que rexordan. E non perdamos a perspectiva. Hai posicións políticas desenfocadas que teiman en negar o que é evidente, como existen tamén perspectivas demasiado micro que acaban expulsando a maior parte do espectro. E sempre que teñamos claro o argumento, e aquí témolo, que é a visibilidade das mulleres no audiovisual, podemos avanzar desde a suma, desde a unidade e desde a complicidade. E o ano pasado, dixen nesta mesma gala que todas as mulleres, as premiadas e nominadas, erades guionistas da igualdade e directoras do feminino no audiovisual. Lóxicamente me reafirmo niso, e seguramente é unha responsabilidade que non buscastes, e mesmo desexades que as que veñan detrás non a teñan, porque eso significaría que a igualdade real é un feito tan asumido pola sociedade que cando se chove un se molla, ou que se hai un lume, pois que corre o risco de queimarse. E cando cheguemos aí, teremos triunfado todos. Repito, todos. E mentras, cada un dos recoñecementos a traxectorias exemplares como os que realizamos aquí é un paso máis que nos acerca á meta irrenunciable da igualdade. E a veces,
os avances hai que dalos no virtual. Non si, Beatriz? Beatriz, que máis de 20 anos na comunicación interactiva e nos videoxogos, pois é un claro exemplo de que as tecnoloxías tamén poden ser unha ferramenta moi útil para conseguir un fin. En este caso, a visibilidade na muller dunha disciplina con tanta aceptación entre as rapazas. Bravo, Beatriz. Un aplauso. E detrás da cámara tamén se pode poñer o foco no importante. E desde a súa faceta de produtora, ao fronte de Sétima, Silvia Fuentes leva moitos anos contribuindo a que esas historias que antes se quedaban nas marches e nos queixóns, pois agora ocupen o centro da escena. A séptima arte é mellor con sétima, sin duda. Parabéns, Silvia. Lucía, voume tomar unha licencia co teu permiso. E voume dirixir a esa pequena Lucía de que falabas, a esa que tería que loitar. Direiche que loitaches e ganaches. A esa que diría que medraba sen espellos. Direiche que eres un espello para moitas. Menudo spoiler. En todo caso, de verdade, moitísimos parabéns, máis alá tamén da parte profesional. E a todas as nominadas, moitos parabéns. Isto non é unha competición. Todos contribuídes a que sexa a provincia de Pontevedra a provincia de cinema, a que acolleu os premios Mestres Mateo por primeira vez no rural, a que reabriu o Teatro Cine Fraga en Vigo, tamén xunta Diputación, a que presta Santa Clara aquí en Pontevedra para a rodaxe, e a que está ao carón de multitude de producións que se colan nos salóns e en moitos fogares. E véndovos a vos, estou seguro de que a historias das mulleres no audiovisual continuará. Moitas grazas. Hoxe puxemos o foco en nomes, en historias e en oficio. Non para dicir que se achegamos, que non, senón para lembrar que camiñamos xuntas cara a un lugar onde as oportunidades non sexan un privilexio, senón un dereito. Grazas ás compañeiras intérpretes de lingua de signos por permitir que as miñas palabras, que as nosas palabras, voen moi alto. E a todo o persoal técnico que fixo posible esta gala. Todas e todas os que traballastes por facer o foco máis e máis grande. Pechamos esta sesión, esta tarde, noite, coa sensación de ter rodado unha escena na que por fin aparecen os nosos nomes nos créditos. De feito, non imos pechar nada, non son créditos finais. Comezamos unha nova escena da película do noso presente. Nesta escena hai máis personaxes, máis roles e menos teitos de cristal. Hoxe imaginamos todas xuntas esta escena que queremos ver nas pantallas, nas aulas e en todos os equipos de traballo. Gracias por acender os focos esta tarde, non deixemos de facelo todo o ano. E este conxuro maravilloso será máis eficaz tras o colofón musical que nos van a dedicar a gran Guadi Galego a voz e o piano, acompañada de Margarida Mariño o chelo. Moitísimas gracias.
Ai se me embarco nos soños presentes, ai se me entrego como un animal, ai se enamoro como un adolescente, nada me importa, son nada máis. Se me axudas, podo voar. Se me axudas, corre o telón, quédate dentro, aquí hai cuberto, podes estar. Ai se me aferro o que pertenzo, nada me importa, son nada máis. Se me axudas, podo voar. Se me axudas, ai se me axudas, podo voar. Ai se me axudas, se me axudas, podo voar. Se me axudas, ai se me axudas, podo voar. Ai se me axudas. Graciñas. Moitísimas grazas. Ben, moitas grazas. Estamos moi contentas de estar esta tarde aquí. Margarida Mariño e eu viñemos a facer unhas cancións de amor que creemos que é o que lle falta ao mundo. E unhas cancións tamén de cuidados que tamén creemos que é o que lle falta ao mundo, e tamén el reivindicar que as mulleres, se o mundo estuvera gobernado polas mulleres, as cousas que estarían pasando non pasarían. Hoxe abaixo todos os oligarcas do mundo. Dito isto, non queremos esquecer hoxe a memoria de Portu. Sabemos que para moita xente que traballa aquí, pois que é moi importante, e vamos a dedicarlle este tema que vamos a facer agora, que xa seguramente será coñecido por moitos de vos. Graciñas. Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte, do intelecto, de insectos que os picaron, de turbas lendas vellas que non queren nen lembrar. E nos, poquinho a pouco, ímonos situando, construindo barricadas no país dos alalás. Nos en corpo e alma, nos comprando calma, nos cousa por cousa sen podernos
despistar. Nos aleitadoras, nos conquistadoras, brillantes activistas da vida cotiá, nos que resistimos a séculos de forza, nosas matriarcas do país dun tal Breogán. Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbas lendas vellas que non queren nen lembrar. E nos aleitadoras, nos conquistadoras, brillantes activistas da vida cotiá, nos que resistimos a séculos de forza, nosas matriarcas do país dun tal Breogán. E nos aleitadoras, nos conquistadoras, brillantes activistas da vida cotiá, nos que resistimos a séculos de forza, nosas matriarcas do país dun tal Breogán. Graciñas, despedímonos. Estou moi contenta hoxe. Moitísimas grazas de compartir escenario por primeira vez con Margarida Mariño, que é unha das nosas grandes e que me fai unha ilusión tremenda hoxe poder compartir con ela hoxe aquí. Acompáñame no túnel que chamaron tempo, procuramos un instante, moitos anos hai, coñecémonos nas mans que tocaban o ceo e despedímonos, despedímonos, despedímonos. O poder é pensamento para moitos, credo. O relámpago al lume, aínda que meta medo. E no mar hai que mollarse, pois non hai remedio. Despedímonos, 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 despedímonos. Todo me fixo medrar.
Margarita Mariño e Guadi Galego, moitísimas gracias, boas noites, hasta aquí a gala. Creo que queda unha cousa importante que é esa foto final de familia coas premiadas, as autoridades. Agardamos que este sexa un ano de Mulleres no Foco e esperamos vervos na próxima edición con máis audiovisual, máis feminismo e máis nos que somos os que contamos aquí. Me cachi na marsalada. Moitas gracias.